Bueno, pois boas tardes outra vez a todos, non? E a todas. Hoxe temos a Paco Boluda e a Xavier Bobillo, non? Dous auténticos artistas, tanto da ilustración como da recreación histórica. Levan un montón de anos en estes oficios e en estas aventuras, non? E en estas loitas, non? Moitas veces bastante ingratas, e temos a sorte hoxe de que estén aquí, pero claro, hai que estarse de conta dunha cosa, é a mellor biblioteca pública de España, do Estado español. Así que o primeiro acto... Entón, como ahora xogamos en primeira división, polo menos, pois inauguramos esta nova etapa da biblioteca como, polo menos durante un ano, a mellor biblioteca pública que hai, non hai máis ponde ir, con dous auténticos mestres, non? Desto do que se trata hoxe, non? E de que se trata? Pois trátase de explicar que a sofisticación das sociedades que nos precederon e das cuales nós traemos conta, e en boa parte a nosa trae conta, en boa parte, pois ten un porqué. E iso é o que nos van a empezar a explicar Paco e Xavier. E sin máis, non? Para non consumirlles máis tempo, pois deixevos con eles. Bueno, máis que nada, que si tamén non estou moi acostumbrado a dar conferencias e cousas destas, que o meu é traballar e, bueno, e dibuixar, non? O que pretendo un pouco con todos estes deseños é dar a conocer a nosa cultura de ferro, pero de unha maneira cambiar un pouco os tópicos que hai. A idea que ten a xente dos povos que había aquí antes de que chegaran os romanos, pois que era unha xente como neandertales, vestidos con as pieles, vestidos, bueno, con tirados por o chan, cousa máis alonxada da realidade. Como xa Miguel, hai unha sofisticación, hai unhos gustos pola arte, saberemos despois, hai toda unha cultura que herdamos moitísimo, sobre todo na cultura material, no mundo, o sustrato todo no mundo rural, e que vamos a intentar coñecer agora. Quero dar tamén que é unha visión que todo que os dibuixos que o traballo que reproduce Xavier están feitas con a base científica, quer dizer, eu consulto a xente, quer dizer, non é todo inventado, senón todo ten unha base. Quer dizer tamén que é unha forma personal de ver as cousas, pero que toda a xente que consulte está de acordo en que eso que era así, ou polo menos moi parecido. Vamos a ver, saberemos despois, desde longe, vamos a ir a acercar un pouco e vamos a centrarnos un pouco no mundo do que despois os romanos chamaron a Bracarense, non? Que é onde, digamos que a zona toda esta de Monterrey, ou que casi toda a provincia de Ourense, o sur de Pontevedra, o norte de Portugal, pertenecían, que é unha cultura dentro do mundo galaico, saberemos despois, as tribus e todo, pero que ao mesmo tempo hai unha certa diferencia co xentes do norte, a xente da área lucense, non? Vamos ver despois que hai quizás un gusto máis grande por arte, hai tamén xa aquí empeza a haber unha serie a nivel urbanístico, se empezan a facer un proto-urbanismo, unhas grandes ópidas, unhas grandes cidades, vamos a ver como vai evolucionando todo, non? Vamos a centrar un pouco iso no que é a cultura que había fai 2500 anos aquí no chan que estamos pisando, non? Voy a baixar un pouco as luces. Aí, depois se ve. Pasa co primeiro. Aí vemos un pouco Europa, vemos onde estaba colocado onde se desenrola a cultura galaica, e vemos tamén todo o que está en vermello, pertencería un pouco a toda a cultura indoeuropea e tamén ao mundo celta. Vemos que Galicia e o norte de Portugal, que realmente, aunque para o mundo mediterráneo, que despois, digamos que conquistou prácticamente todo o que todo o mundo, todo o contorno mediterráneo, éramos, digamos, estamos na periferia, pero se nos fixamos aí,
Aí estamos no centro do mundo atlántico, que é a gran influencia cultural que pertenecían aos antigos galaicos é sobre todo ao mundo atlántico. A veces chegase moito antes a Irlanda que se podía chegar a Madrid por mar. Por aquí vemos o de Ptolomeo un mapa de Iberia, non? Como vían os clásicos. Entón vemos aí como está señalizado tamén o territorio dos galaicos, dentro xa da península ibérica. Vemos que está desde o Douro hasta o Cantábrico, e logo desde o Océano Atlántico, digamos o que ahora a zona de León, o occidente asturiano, e a zona de Sanabria. Por aquí veríamos unha imaxe dos como podían vestir, o podía ser os galicos. Nos iremos centrando onde sacamos os traxes da información toda que se pode atopar para poder producir os traxes. Bueno, estes son personaxes dun libro no que estou traballando, está un pouco idealizados, pero un pouco a idea que podemos ter de como eran os galaicos. Non xente vestidas con pieles, xente que están vestidas con pieles, ou que viven como, digamos, como no paleolítico, non levan as xollas que levaba esta xente, nin tiñan a cultura que tiña esta xente. Por aí vemos un mapa do que despois os romanos chamaron a Gallaecia, non? E vemos aí que hai tres confederacións. Están no sur, o que é ese color roxa, que serían os grovios. Os grovios quer dicir terra quente, quer dicir os do sur, que logo, contra a conquista romana, darían o nombre do conventus bracarenses. Logo temos arriba o que depois sería o conventus lucensis, que serían os ártabros. Arta ven da osa, de arta quer dicir osa. A osa maior, onde está a osa maior? Está no norte, entón serían os do norte, e os asturenses os do leste. Vemos aí podemos ver un pouco os Tamagani, os Tamakanoi, que o territorio que ocupaban, o sea, no río Támega, a tribu desta zona. Aí vemos un pouco a cronoloxía, quer dizer que as etapas culturais non hai unha brecha que empeza un momento determinado e empeza despois outra, senón que no mundo do bronce, antes do 800, vaise un pouco e vai entrando o ferro, entón pouco a pouco vaise cambiando, quer dizer, van chegando novas técnicas, van chegando novos aportes á cultura que había aquí, e créase, o sea, como aquí en toda Europa, o mundo da Edade do Ferro, que hai dúas etapas. Vemos aí que está claro, o 137, hai unha inflexión porque cando se desarrolla a Batalla do Douro. A Batalla do Douro é a primeira confrontación importante entre Roma e o mundo galaico. E logo sabemos aí que hai un período hasta no ano 19, en donde Augusto conquista definitivamente a Gallaecia, pero a cantidad de anos que lle costou aos romanos conquistar Galicia. E logo xa o mundo galaico-romano, e logo xa o mundo romano. Aquí vemos un pouco como era a sociedade. O núcleo principal da sociedade galaica era a familia. Unha familia grande, ou guenea. Entón, esas familias articuladas en todo, sabemos por onde vivían, na casa. Varias familias fan un clan que teñen un antecesor común, son todos máis ou menos parientes, e logo, se juntamos varios clans, facemos unha tribu. E logo, varias tribus fan un país, ou unha confederación, que sería neste caso, no caso noso, os bracarenses, os brácaros. Por aí veíamos unha parella de galaicos, que non ten, que vos comentaba antes, non ten nada que ver con as imaxes que normalmente se proxectan da nosa cultura, que a mí tamén a moita xente que danos moita rabia, non? Pois non, é unha xente que utilizaba xollas, que tiñan telas, o sea, que digamos que a industria textil era moi amplia, aparecen moitísimos telares, en todas as casas hai telares, en todas as casas aparecen material relacionado ca fabricación de telas, de coiro, xollas. As roupas que leva el, ou roupas que leva ela, son roupas que, por exemplo, as que leva o home están atestiguadas na estatuaria, e as que leva ela, as decoracións da roupa igual, e o modelo é un modelo máis común que suele haber
no mundo indoeuropeo desa época. Bueno, vamos a iniciar a viaxe, pois xa que temos aquí, antes os ríos eran as verdadeiras autopistas que había nesa época, porque os camiños eran moi complicados e digamos que eran unha forma de viaxar segura e rápida. Entón, esta é unha típica piragua galaica. Aparecen 4 ou 5 no río Limia, desta en concreto, apareceu prácticamente entera porque estaba nun lodazal, entón conservouse a madeira, non? E pois aí un pouco, en realidad ten unhos 7 ou 8 metros. É moi interesante, por exemplo, para facer estas piraguas están feitas con un tronco de carballo, pero a cuestión é que eses carballos que se utilizaban para facer estas piraguas, tú tens que ter xa unha idea de que ese carballo vai servir para facer unha piragua, é dicir, que tens que ir podando e tal, de maneira que non colla moitos nudos e que logo teña un grosor, como estas piraguas teñen 1 metro de ancho, e que unha altitude suficiente para que se iba para a piragua. Quer dicir que había bosques ou partes de bosques en donde se preparaban esos carballos para que serviran para facer unha piragua, pero claro, un carballo quanto tarda en crecer para que teña 1 metro de grosor o tronco. Quer dicir que hai unha preparación do bosque, ou despois ca comida e todo, en donde a xente non vai coller os frutos do bosque, sino que se preparaban os bosques, se limpiaban para sacar o máximo partido. Está claro que para facer pirogas ou piraguas, tú tens que ter unha serie de carballos xa que desde que os plantas e los cuidan durante 40, 50 ou 60 anos hasta que se sirven. Quer dicir, que hai un proceso aí de cuidado, non? Para poder sacar un fruto determinado. Bueno, isto sería os típicos oppidum, ou grandes cidades. Este en concreto é unha recreación de San Cibrán de Lans, Landsbriga, que decía briga, é unha cidade fortificada, Lans é unha chaira, un alto. Entón, estes son a finales da Idade de Ferro, antes xa da conquista romana, xa empeza a haber nesta zona toda un protourbanismo, ou isto xa un urbanismo total, en onde xa, aparte dos pequenos castros, xa a xente empeza a vivir en cidades con rúas, con unhas zonas como a croa, esa parte de arriba dedicadas ao culto, ás celebracións religiosas e ás festas, e logo xa, bueno, todo articulado en barrios onde se vai distribuindo toda a xente. Aquí vemos un pouco os castros, que é o máis característico desta cultura, de feito, hasta sigue se chamando cultura castresa, aunque máis lóxico sería chamarlos cultura galaica, no sentido que é máis nosa. Por outro lado, que castreses tamén son os irlandeses que viven en castros, os íberos tamén viven en castros, os celtíberos viven en castros, entón nos define moito mellor como galaicos, non? Pero bueno, sigue se utilizando tamén o término castresio. Entón aquí vemos un castro, vemos aí na croa as vivendas, isto sería un pouco da forma máis común de defensas, a base de murallas, a base de fosos, e cada terra que sacamos dos fosos facemos os parapetos. Vemos ali á esquerda as pedras fincadas, que son máis ben desta zona toda hacia Castela xa, en donde as pedras fincadas son unhas pedras que se chantaban no chao, pero que se cuadran con 50 metros de todo alrededor do castro para evitar os ataques con cabalería. É dicir, os cabalos, cando vas atacando co cabalo, esas pedras chantadas no chao, esas laxas, romperían as pernas dos cabalos, co cual é unha defensa máis. Aquí vemos como eran as murallas. Quer dicir, as murallas podían ter, en algúns casos, chegaban hasta 10 ou 12 metros de altura. Quer dicir, é bastante imponente o mar. Entón, por a parte interior do caso, teñen unhas escalas de acceso para subir rapidamente á parte superior e poder defender en caso de que seja atacado, ou tamén para subir, para facer os pasos de ronda para vigilar, non? Aquí debía haber, tendo en conta a cantidad nos castros, a cantidad de defensas que teñen, debía haber unha inseguridade e unha confrontación bastante complexa entre uns e outros. Por aquí vemos un pouco, así, entre comillas, o castro típico, non? Para facer esta reconstrucción, eu baseime no castro de Castromaior en Portomarino. Fixadevos, o castro arriba, pois podían vivir unhas 150 persoas, con moito 200. A cantidad de defensas que ten, simplemente para proteger ese castro. Quer dicir, bueno, pois aí puxenlles, vedes que hai un río, entón, quer dicir, o río fai defensa tamén, por cual necesita menos cantidade de aparato defensivo. Se vos fixades para subir, para entrar no castro, aí ves o camiño que está en amarelo, a cantidad
de reviravoltas que hai que facer. Vedes que hai murallas, quer dicir que é todo eso moi estreitiño, quer dicir, casi, para entrar despois no castro tens que entrar casi en fila india. E logo ten as terras de labor, que están ali na creación, tamén están protegidas, e logo hai a zona de pastos, cando teñen animais, e logo hai esas todas, que hai, sabes que están empezando a construir tamén, aí na parte frontal, na dereita, aí en un principio están todos os obradoiros onde se traballa con lume, porque eso ter as casas, vemos puesto en todos os cubertas de colmo, entón precisan un pouco, estar un pouco afastados, non? Cando tú vas facer unha labor de ferreirías ou de fundación onde xa o lume é bastante importante, un pouco por protección. E logo eso tamén, según iban crecendo castros, o que chaman antecastros, vaise construindo en zonas próximas ao castro. Entón, todas esas, digamos, aos terrapléns que hai de terra, logo vanse petrificando, vanse construindo, vanse facendo murallas. Aí vemos ese mismo castro que he visto desde arriba, como se fora unha vista aérea. Entón vemos un pouco que empeza a haber un certo proto-urbanismo, que é dicir, xa empeza a haber unha especie de rúa, unha rúa principal con as canellas. Vale, entón, vedes que as casas todas están como facendo así como un como mazás, non? Quer dicir, que non, xa veremos despois cando nos vamos acercando, digamos que todas a casa non é unha sola cabaña, sino son varias cabañas que están todo cerrado por un muro, non? Aí vemos esa casa grande que hai cerca da porta, esa sería a casa do pobo, a casa das reunións, onde se reciben a xente de fora, onde se celebran os banquetes, bueno, para facer alguna celebración, coas reunións, quer dicir, que había como un consello en donde se decidían aí, era como un pequeno, digamos, un pequeno congreso aí, onde a xente se reunía, decidía cousas, digamos que era, en un principio funcionaban casi como pequenas repúblicas. Os castros non eran autónomos, tiñan digamos que ten unha relación co do resto, unha relación familiar, política ou afectiva, que decir que cada un tiña as súas cosas. Vemos aí as murallas, vemos aí a zona onde están os obradoiros que están empezando a construir a muralla aí. E un pouco xa vedes, ali, desa parte que está tamén, que vedes que hai aí na esquerda, que hai unha zona que está amurallada, que está con as cabañas atrás aí tamén, onde se guardaba digamos, todos os produtos que sobraban, o sea, que era... Sí, exactamente, digamos que, aparte tamén, tiñase unha zona dedicada a facer as festas religiosas, celebracións, incluso feiras. Estaba moi ligado todo a, como pasábase cas romerías, o que é a parte religiosa, que a parte lúdica e que a parte crematística, o sea, de facer negocios e de implantar. Eso pasaba tamén naquela época, non? Digo, hai moita cousa do mundo etnográfico galego pero vamos, mesmo ahora que entramos no mundo dos magostos, a falar mañá seguramente Miguel deso, podes... Aquí vemos un pouco máis de cerca a entrada, sabes como son as portas. Aí vemos a cabaña esa grande, que víamos ali, que he visto desde arriba, pero pues... E serían un pouco as portas, como serían. Vemos ali arriba a sección, que hai un corpo de guardia, va a haber un corpo de guardia onde están ali os guerreiros vigilando. Son entradas, entras como se entras nun túnel, e neste caso, como é no caso do castro de Castromayor, ten hasta 3 portas de madeira. O sea, que había que traspasar unha vez que dar chegado hasta ali, que é complexo, logo aí habría que, digamos que intentar tirar tres portas. Vemos agora de frente a... Aquí vemos como sería a entrada visto de frente, a entrada dun castro. Hai as murallas, hai un corte nas murallas que se fan uns torreos, logo faise todo como unha ponte de madeira, onde dá de continuidade ao que é a muralla, e vemos aí que é un paso moi estreitiño. O sea, que non chega a 1 metro. Para evitar eso, que un ataque, que podan ir moitas por aí, se teñen que ir metendo casi en fila. Si queren entrar, entón lo metes en fila, desde arriba vais a lle machacando. Hai un corpo de guardia, iso que está cuberto aí, para estar aí protegidos tamén, e vendo o que pasa fora. Vemos que hai un guerreiro aí xunto á porta. Iso é algo tamén na zona bracarense moi común nos castros, de ter unhos guerreiros, un ou dous guerreiros,
protexendo simbólicamente o castro e advirtindo aos de fora que aí que están protegidos. Aquí vemos o guerreiro, como está colocado xunto a muralla, ou en lugares próximos moi visible e que sean moi chamativos, ten que se ver desde longe, non? O guerreiro. Non sabemos con certeza realmente si era algún personaxe importante ou dunha familia importante dos que vivían dentro do castro, ou si tiña un simbolismo máis ben religioso relacionado con algunha divinidade que protexía o castro. Aquí vemos o guerreiro, vemos o modelo, a estatua, e logo vemos vamos, con toda a seguridade, que pasa? Que os que se conservan hasta ahora están completamente estralagados, despois se reutilizaron, se amortizaron en troceados, en muros e tal, entón é complicado a veces que conserven a policromía, pero vamos, serían as únicas estatuas do mundo mundial e desa época que non teñen policromía. Entón aquí, de feito, se vos fixades na estatua que está sin policromar, os ollos están planos, como para pintar, o sea, están para pintar eles a pupila, para pintalos. Recorda moito as primeiras estatuas gregas, os tolos, que tamén teñen os ollos sin pintar e que logo se pintaban, non? E que logo, que pasa? Que esa figura, se non ten a policromía, nos vai estar dando tamén información de quen era o personaxe, quer dicir, que ese tipo de traxes tan característicos, con esas sayas e esa decoración das sayas, están indicando a categoría social que podía ter o individuo ou esa divinidade. Pero se era un individuo, o traxe é un anuncio, como nos pasa hoxe. Cando vamos a unha festa ou vamos a unha boda, vamos a un tipo de traxe que non levamos normalmente na vida cotiá. Por que? Porque queremos demostrar con eso moitas cousas, que temos un poderío económico, ou temos un poderío social. Os militares teñen uns traxes que, a escala dos militares, según o tipo de traxe, sabemos que categoría ten dentro desa escala. Pois xa que estamos falando dos guerreiros, aproveitando as estatuas, aquí temos un guerreiro galaico, e temos todo alrededor as pezas todas